importante sobre todo porque xeran sinerxias, permiten intercambiar experiencias, permiten ver como están evolucionando as novas tecnoloxías, ese binomio entre emprendemento e tecnoloxía cada vez é máis importante e, polo tanto, este tipo de eventos que permiten compartir estas sinerxias, estas ideas, entendemos que é necesario porque a base da innovación e a base do emprendemento é a propia colaboración. E a través deste tipo de iniciativas, xa digo, é como podemos seguir crecendo, podemos seguir desenvolvendo novas ideas, novos proxectos e o emprendemento colle máis músculo. Seguimos a traballar cos emprendedores, sobre todo coa cultura do emprendemento. Unha cultura que está na base, no fundamento de toda a nosa política económica e nosa política industrial e que efectivamente a través do talento innovador é como temos que empezar a construir novos proxectos que se podan incorporar aos diferentes sectores productivos e, sobre todo, novos proxectos que desenvolvan produtos e servicios diferenciados que fagan que Galicia poda estar á vanguarda. Galicia, en temas de innovación, en temas de emprendemento, está a demostrar que ten talento, que ten ideas e, sobre todo, que ten un ecosistema de apoio a través das diferentes administracións e a través, lóxicamente, tamén dos centros de coñecemento e das universidades e centros tecnolóxicos para desenvolver proxectos pioneiros no sector da automoción co coche autónomo, no sector aeronáutico a través do Polo de Rozas, no sector farmacéutico, onde vamos a desenvolver unha nova aceleradora de empresas coa empresa Janssen, en definitiva, proxectos innovadores, proxectos que están permitindo que Galicia xere un ecosistema onde estes novos proxectos, a través de startups, a través de emprendedores, están xerando un valor engadido e un factor de diferenciación do noso sistema productivo. Traer efectivamente empresas a Galicia que é un complemento adicional. Hoxe mesmo no Consello da Xunta temos aprobado as novas unidades de innovación. Son 6 novas unidades de innovación que permiten que haxa 24 multinacionais que estén innovando en Galicia e que, polo tanto, estén actuando como tractoras para desenvolver novos produtos, novos investimentos e tamén para tirar de novos proxectos de emprendemento a través das startups e proxectos de innovación. En definitiva, o importante é a cultura da innovación, a cultura do emprendemento, que permita a colaboración entre as grandes empresas, os novos proxectos de emprendemento, os novos proxectos de innovación e que nese ecosistema Galicia se poida diferenciar con novos produtos, novos proxectos e tamén, lóxicamente, atrayendo novos investimentos que permitan que Galicia e o noso tecido productivo sea o piar fundamental da nosa economía.